De algún cálculo Se estás a pensar en plans para esta semana, prepárate porque a xenda ven cargada de grandes directos, guitarras a flor de pel e os ritmos que máis sopetan entre a mocidade. Arrancamos este mesmo mércores en Pontevedra. A Praza de España transformarase nunha gran pista de baile ao aire libre coa actuación estelar de Sidecars. A mítica banda madrileña de rock liderada por Juancho chega en plena forma para repasar o seu aclamado repertorio e celebrar sobre os escenarios o seu sólido percorrido. Temas directos, letras coidadas, ese son de rock en xebre que nunca falla e que promete congregar a miles de almas nas festas da peregrina. Imprescindible e con entrada libre. Y saltan chispas de tus cables. Pero a cousa non queda aí, porque a música segue surcando as Rías Baixas. O 13 de agosto, o Festival Costa Feira en Sanxenxo dedica unha xornada ao grande xénero pop con Pop á Feira. Unha cita imperdible que reúne algunhas das voces que arrasan literalmente entre as novas xeracións. Por ali pasarán fenómenos de masas como Íñigo Quintero, cuxo talento cruzou fronteiras converténdose nun éxito global. Ya me he cansado de esperar. O estilo fresco e persoal do artista afincado en España, Ignacio, e o inconfundible indie pop melódico de Malmo 040, unha das bandas do momento. E sen apenas tempo para descansar, o roteiro lévanos directos ao norte. O Nachiños Fest aterra no histórico porto de Curuxeiras en Ferrol, os días 14 e 15 de agosto. Co mar como pano de fondo esa esencia tan galega que o caracteriza, o festival combinará o mellor da vanguarda sonora e o talento autonómico. Como a electrónica orgánica de Bayuca ou a desenvoltura de The Rapants para poñer o broche de ouro a unha semana onde a música en directo é a absoluta protagonista. Rock de estadio, pop emocional e festivais con denominación de orixe. Esta semana Galicia soa mellor que nunca.